Co afán de mellorar o ensino que se ofrece no Concello, en Rianxo está a piques de rematar o ambicioso plan de mellora das escolas unitarias posto en marcha polo Concello. Cun investimento de medio millón de euros, dende o Concello de Rianxo están a rehabilitar as 8 escolas unitarias do municipio. Só falta unha para rematar. Para elo, solicitouse un crédito de medio millón de euros que agardan devolver este mesmo ano. Un avance, unha mellora no que é a calidade do ensino que se ofrece, o ensino público que se vai ofrecer no noso Concello. Indicar que o abeiro diso están rematándose as últimas obras no que son as escolas unitarias. Para o ano que ven, o que son as instalacións do CRA terán, para o curso que ven, estou falando de agora de setembro, comenzarán a súa actividade xa con todas as obras realizadas do plan que se fixo de mellora das escolas unitarias, que posibilitou que as 8 escolas e máis a sede do CRA estean renovadas ao 100%. Non? Xa digo, a que faltaba como escola, que é a escola unitaria da Capela, están xa dando os últimos retoques á actuación, e neste momento xa están os andamios no que é a sede do CRA, para que comece tamén a súa funcionar, pero que son os centros de ensino dos escolares, estarán xa plenamente en rendimento coas novas instalacións xa neste curso. Mais o Concello de Rianxo vai máis alá, está a realizar unha obra para dotar de comedor escolar o colexio Brea Segade, onde este próximo curso os estudantes desfrutarán de xornada continua. Con estes son 3 os colexios que ofrecerán este servizo de comedor que axuda a mellorar a conciliación familiar. Para dotar o Brea Segade de comedor realizouse unha inversión de 15.000 euros. O comedor será xestionado pola AMPA. Un de xestión directa da Consellería e do propio colexio, como é o Castelao. Un segundo a instancias dos pais, onde o Concello colaborou facendo obra para que teña comedor escolar, como é o colexio Ana María Diegue de Asados. E o terceiro colexio, o terceiro lugar onde se vai ofrecer tamén servizo de comedor é no Brea Segade de Taragoña, onde están neste momento en obras que agardamos que rematen antes de finais deste mes, polo que de obteren os permisos axeitados e a AMPA organizarse como no caso de Asados, pois podería dar este importante servizo. Eu creo que é unha maneira de competir en igualdade de condicións con o resto dos colexios, ofrecer esta importante actuación no que é este servizo moi importante para os pais, nun colexio como é o Brea Segade de Taragoña, que ademais vai disfrutar por primeira vez de xornada continua. A máis disto, tamén se está a piques de comezar as obras de mellora do peche do colexio de Asados e dotación dunha marquesina, unha actuación que ascende a 35.000 euros e que conta cunha subvención do 65% da Xunta de Galicia. Había un problema tiña boa parte do seu recinto estaba pechado, mas faltaba unha parte que ás veces imposibilitaba en días de chuvia utilizar boa parte das pistas. Este ano, grazas a unha subvención da Xunta de Galicia do 65-70%, vai instalarse unha celosía e un peche, realizarase o peche completo ao 100% do que é o recinto de patio cuberto do Colexio de Asados, que fai ás veces tamén de pabillón polideportivo da parroquia e onde tamén se practican diferentes deportes. Entón é un investimento importante que rolda os 35-40.000 euros e se vai proceder a ese peche. Xunto a el tamén unha pequena marquesina no patio interior que axudará a que os nenos que cheguen antes estean a cuberto en días de inclemencia cando aínda non abre este pabellón que acabo de mencionar. Entón son dúas importantes actuacións que se unirán a outras xa menores nos colexios de mantemento. Terá que agardar algunhas semanas a dotación dun parque infantil no colexio Castelao cun orzamento de 65.000 euros.